Igrexa pechada por roubos. Este ben podería ser un cartel á porta do templo de Bieito, en Gondomar. Os roubos e actos vandálicos que sufriu o templo nas últimas semanas levaron a que só se abra cando hai celebracións. O sacristán abre as portas da igrexa de San Bieito en Gondomar cando apenas queda unha hora para a misa. A toda agora o templo permanecía sempre aberto para calquera que quixese entrar, pero os últimos acontecementos obrigáronos a tomar medidas. Subiron alá arriba, quitaron unhas medallas de mentira que tiña a Virgen do Carme. E por culpa diso romperon o bastón a San Roque, romperon un San Sidro, candado roto, máis cacharros faltaban, máis todo, e cando me puña a fijar por aí, quixeran forzar o sagrario, quixeran forzar aquela outra porta. Non é a primeira vez que sucede, pero dende o Nadal os problemas serán máis frecuentes e máis graves. O diñeiro, sea moito ou pouco, doe, pero, bueno, non é ningunha cousa que sea irreparable, non? Pero, sin embargo, cando sucede unha cuestión como o sagrario, como ir á sacristía, onde pois temos as roupas litúrxicas, onde temos os libros litúrxicos, etcétera, pois é que xa era poñer en risco pois a igrexa. Entón, bueno, pois iso foi o que nos sucedeu. O párroco recoñece que preferiría ter sempre as portas da igrexa abertas, pero polo momento non o ve posible. O galla poidamos. Veremos si se pode reabrir e como. É dicir, ahora de momento, polo menos durante un tempo, ten que estar pechada, e despois, supóñome que se vamos reabrindo será aos poucos e vendo se hai personas que se poidan de algún xeito responsabilidade de dicir, bueno, pois eu teño unha hora na que vou a estar por ali máis ou menos e tal, non? Os fieis comprenden a decisión, pero lamentan o sucedido. A casa de Dios, tes que te sagrada, é unha pena que se chegara a isto, porque a veces nos iraban á iglesia a rezar por os nosos seres que xa marcharon, os que están mal. Triste que esta casa pois teña que estar cerrada, pero bueno, é o que merecemos, evidentemente, vendo o que está pasando. Os feitos xa están en coñecemento da Garda Civil, que investiga os furtos para tratar de dar cos autores.